A de Ribeira era a segunda das 3 probas que integran este ano Trail Series, despois da disputada en Outes a finais de xaneiro. Nela tomaron parte 154 corredores, sumando categoría masculina e feminina. As previsións do tempo para o momento da carreira non eran demasiado boas, con chuvia e vento, e incluso algunha que outra pedraceira, pero estas condicións adversas non foron suficientes para amedrentar a algúns dos participantes que disputaron a proba. Non houbo ningún abandono. A organización recuperaba despois de varios anos o trazado de San Alberte, cunha distancia de 16 km, por espazos de gran beleza paisaxística, tendo como punto de saída e chegada o entorno da capela. A carreira tivo como gañadores absolutos a Esteban Toucedo en categoría masculina e Lucía Peón en categoría feminina. Completaron o podio en categoría masculina Manuel Fiel e Víctor González, mentres que en féminas Mari Pombo e Eva de la Fuente ocuparon o segundo e o terceiro posto respectivamente. Por equipos a proba foi para o Tribu Trail, seguido do Club Atletismo Cambados e o máxico Masashi Skiko. Na entrega de trofeos que se celebrou como é costume ao remate da proba, tomaron parte a tenente de alcalde Mariola San Pedro e o edil de deportes Javier San Pedro. A seguinte proba no calendario do circuito Trail Series, que será ademais a derradeira desta edición, disputarase o 22 de maio en Portosí.